Aínda amiga, unha canción que eu recordo de escoitar e a cantar sempre a Amancio Prada. Gustoume sempre e agora aproveitei na coral para buscar unha canción polifónica do século XVI e, bueno, que mellor que esa que xa disfrutei desde cativo. E a outra que non me atrevo a pronunciar. E a outra non é fácil de pronunciar, Signore de Lechime. É unha polifonía religiosa de Giuseppe de Marzi
que creo que dá unha sonoridade impresionante nas corales, non? Na nosa, que creo que sonou bastante ben, non en todas en xeral. Non estamos acostumbrados a facer un concerto tan grande nin solos. Sempre que cantamos, ou é nunha misa, está solo, ou senón nos concertos normalmente en Galicia estamos varias corales, e cantamos 4, 5, 6 cancións. Aquí foi un reto moi grande para nós porque era cantar un concerto de 15 obras e solos, o sea, non estábamos solos, non había máis acompañamento na iglesia que nós, pero foi, bueno, unha experiencia moi bonita, a xente disfrutouno e bueno, estamos moi satisfeitos do resultado. Hai que seguir. Seguir seguro, hai que seguir machacando.